Sí, hola, dime. Hola, hola, barco 4, barco probando.
Firmes. Atrás. Síganme faltando inclinación seguras. Mira la pala. Agarra los remos. Estiro. Sobre el bloque. Oh. Atenta a esa virada. Se va la flor. La polla a favor ahora. Va. Por favor. Saca. Hay que cambiar el chip. Necesito un enganche. Vale, no podemos meter un cuchillo cada 2 paladas. Amplitud ahora en contra, no nos vamos a mover. Estírate. En 2. Una. Remata espalda. En 2. Estira. Engancharme a una. Junta de vos arriba. Una subida. Júntate. Tac. Estira. Tac. Estira. Lema esa pala. Oh. Estira. Quiero amplitud, Que tal allá de toquentamento. Atrás. Ese tropezo, Sigue amplio. Atrás. Cargo espalda. ¡Oh! ¡Piso! ¡Shum! Estira. Allá va. Y un final. ¡Shum! Engancho lanzo. Buscamos la paz y la dureza.
Hola, hola, cámara 3, hola, probando, probando. Vale, perfecto. Chao.
Sí, sí, me escucho. Perfecto. Y además escucho la música. No. Tripulaciones, por favor, vamos Hola, hola, hola. entrando, cayendo Rabiza.
Tripulacións
Vai ser o momento agora xa da segunda quenda desta regata feminina aquí neste Concello de Boiro. A competir agora as favoritas, Felipe. Sí, vai Vai empezar ahora a segunda quenda. Vai con Tirán, Amegrove, Perillo e Chapela nas calles. Perillo que están facendo unha liga impecable. De gente campeón xa é campeona, así que se estará. Curioso que o que comentábamos outro día que non se inscribiron no ascenso. Sí, iso comentáronme que non, a ver, tendrán problemas a mellor de xente po ano que ven, entonces prefiren estar na liga de aquí e non intentar subir arriba. Efectivamente. A ver, manterse... Polo momento gañaron todas as regatas. Sí, todas. Levan unha temporada espectacular, é dicir, desde a primeira regata miráronse superiores e non... Tuveron algunha regata que estuveron aí moi xuntiños, como ayer, por exemplo, ganoulle por centésimas a Chapela e a Tirán, pero no resto das regatas foi claro vencedor. A ver hoxe, co ventiño este que hai así de norte, a ver como se defenden as traíñas. Como está agora o que o terreo de xogo? O campo está en perfectas condicións, o que hai é unha pequena vento do norte que che favorece ahora no primeiro largo, que che dá a favor, e depois o complicado é o vir para cá que pega de proa cando se pon dura a regata. Caprete o sol, 25 graíños, temos aquí en Boiro. Sí, a temperatura é unha temperatura ideal, con este ventiño e tal para remar é perfecto. E o campo está, xa se mira que está en perfectas condicións para poder remar. Unha regata con dous longos, unha virada das normais. Logo hai outras, por exemplo, como a que está no Concello da Pobra, que ali sí que xa son... Sí, como o campo é máis pequeno, fan 4 longos para poder repartir. 3 longos ali no Concello da Pobra. Sí, 3 longos, 2 viradas. No feminino, no masculino son 6 longos. Sí, pero, por exemplo, en Amegrove tamén fixeron, como é tamén un espazo máis corto, fixeron ali 4 longos, ainda máis pequeno. Ainda máis. Entonces daban aí máis voltas. Al saíron xa. Aí arrancan. Arranca esta segunda quenda con Tirán, Amegrove, Perillo e Chapela. Sí, salen ahora a favor. Las 4 primeras clasificadas. Todas a un ritmo fuerte. Liga femenina, vento a favor. Xa toma vantaxe. Longo de ida para Tirán Pereira, que vai polo carreiro número 1, para Amegrove polo 2, Salgado Perillo polo 3, Chapela Huesco polo 4. Confirmó su traspaso en la corona, Chapela Huesco, ganadora de las últimas temporadas. Pereira a Salgado Perillo. Aí temos as alineacións: Irene del Río como patroa, Atenea Fontella, Cristina de la Fuente, Tania Dorado, Lorena Serodio, Luaira Piñeiro e Laura Pardo a babor, Santiago Lago Adestrador. Temos como Piqueira, Romina Santomé e Estribor, Sara Martínez, Uxía Barciela, Claudia Dorado, Carla Santos, Estela Pastoriza e Laura Lago. Luaira Piñeiro, Lorena Serodio, Tania Dorado, Cristina de la Fuente y Atenea Fontella por Amegrove temos a Anxo Cambados como patrón, a babor Candela Cameselle, Clara de Besa, Xulia Muñiz, Irene Caneda, Yasmina Santiago e Marina Elena Carnicero. Irene del Río, Tirán Pereira, terceira clasificada. Como Piqueira, Nerea Cerqueira e a Estribor, Julia de Besa, Albajant, Abigail Parada, Lucía Guillermes, Inés Ineiro e Claudia Alfonso. Polo carreiro, número 2 está remando Amegrove, son as cuartas clasificadas na Seral da Liga. O equipo alzado por Anxo Cambados, Anxo con María Elena Carnicero, Yasmina Santiago. Temos aí a alineación de Perillo con Estela Calo Vidal como patroa, Ainhoa Sánchez, Iris Simón, Yara Daniela González, Lucía San Pedro, Begoña Varela, Irene Albedro a babor, Inés Ineiro y Claudia Alfonso Fuentes, Florencia Micol Carmona como Piqueira e a Estribor, Carlota Ortega, Tía Ozores, María Lema, Celtia Balsa, Laura Alonso e Ángela Castro. Carreiro número 2 polo 3. Campeón, Sama
Consulta maestra Sebastián Mauricio Acerbi. Venía después de programarse Cantilló a SAE con Irene Albedro por favor. Y ahí tenemos la alineación de Chapela con Sara Garza como patroa, a favor Carmen Carracedo, Xela Videira, Lucía Brel, Alba Vallejo, Aro García e Carolina del Río. Laura Alonso y Ángela Castro. Como Piqueira, Verónica Montes, Sea Estribor, Xiana Fernández, Laura Méndez, Fátima Bures, María Lozoya, Alicia Gómez e Marina Domínguez. Xa temos aí as alineacións, Sí, Felipe? sí. Están aí as dúas de diante, Tirán e Perillo aí peleando polo primeiro posto, aí a un segundo todas as dúas. Toma vantaxe Tirán, están a casi 600 metros da Cía Boga, pero Perillo de preto, sigos de preto. Sí, sí, van aí as dúas alternando o primeiro posto e hoxe parece que Tirán quere intentar ponerle as cousas difíciles aí a Perillo. Sí, sí, coño vantaxe dentro do principio. Y Marina Domínguez, como Cruel Verónica Montes, como patroa Sara Garza del Río. Pues ahí todo el mundo pendiente ya de esa mirada, el tiempo de referencia Martín. Sí, parece que quedou un... Bueno, Chapela e Megrove van aí as Sí, dúas. sí, andan aí máis ou menos a par, pero bueno, sí que é certo que na imaxe, a ver se nos poñen agora dentro de pouco unha imaxe dentro do dron, na imaxe parecía que iban máis atrás, a ver, aí a parece temos, que aí a hai temos, sí, quedas un pouco, pouquiño descolgada, hai un pouco de descuadre, entón parece que está un poquinho detrás. Pero nada, van Pois iguales. pode ser a primeira regata que perda o Perillo, Bueno, isto ainda queda ao longo de volta, que o longo duro é para cá. Pero sí, está poñendo as cousas difíciles aí. Xa ayer entraron o diante entroulle Tirán na bolla de fora. Nos quedamos que veñen de competir onte. Onte, sí, en Castro, por decir que hoxe poden acusar o viaxe, o desgaste, como Que veñen de lá, dende Asturias. de Asturias. Hai que tamén mirar o tempo da outra tanda e a ver como... Ahora lembremos xa que a seguinte regata xa é na fin de semana do 29-30 deste mes e xa vai ser o playoff de ascenso. Sí, que son este fin de semana seguinte o seguinte. Sí, dentro de dous. Aí tempo a descansar un pouquiño, non? Xa que este foi de desgaste. No, o fin de semana que ven é o Teres Herrera. Hai regata do Teres Herrera, é dicir que de descanso non hai. Sí, non hai moito. Dicía descanso da Liga. Vai a virarse a Tirán, vai de diante, ben. Primeira Cía Boga, vamos a ver como a fan. Bueno, separouse un pouquiño, pero bastante ben. Bastante ben, é rápida, non parou nada a trainera. Ahí está la primera virada. Las 4 millones clasificadas. Pois pode ser a primeira regata que perda Perillo, Anda potente Tirán. Teñen aí as opcións, viroulle 3 segundos diante, que iso xa é casi un bote diante. Bravo la Cruz, a máis rápida na primeira serie. Xa colle moita distancia, A ver, Tirán agora a mirarse diante, a primeira regata que pode valer, a primeira bandeira. Teñen que vir a moral arriba e teñen que apretar agora. En a última da Liga. En a última da Liga. Bueno, Perillo pode estar celebrando, xa celebrou ayer. Pero sí, parece que hoxe Tirán está facendo unha moi boa regata. Xa quedou segundo, Tirán na regata de onte. No, terceira onte. Terceira, entraron segunda os tres. da semana pasada. Ayer entraron os tres, creo que en un segundo. Sí, case a par. Tirán, Chapela e Perillo. Pois mayor tempo para Tirán Pereira. E a Megrove, onte a verdade non houbo sorpresas ningunhas. Foron todas en orden. Sí, máis ou menos as posicións están bastante definidas. Castropol que non exerceu como... A ver, Castropol xa bastante mérito ten, tanto viaxe, tanto rollo, estar aí, para mí ten un mérito brutal. Moitos kilómetros en riba levan as de Asturias.
Joder, son casi 3 horas de viaje. 3 horas. E nos vamos unha vez. Eles imagínate que teñen que vir aquí cada fin de semana. É complicado, teñen un mérito moitísimo. E depois que chegan e compiten, Sempre está remontando Salgado Perillo. teñen anos mellores, anos peores, pero teñen o seu mérito. As remeiras da Liga Femenina na clausura da temporada aquí en Aguas de Boiro de Cabo da Cruz. Moitísima xente vendo a regata aquí en De Boiro. Sí, bueno, ese é o final da Liga. O final da Liga querrán celebrarlo aquí, que os chicos poden ser campeóns, entonces vendrán a festejar. Parte de locais. Claro. Chegar á última regata da Liga. Que xa son local. campeóns, xa son campeóns. Xa son al final. campeón. Entonces, Podrían volver a ACT un ano despois. Queda ese playoff de ascenso. a periodo de ascenso, a ver, intentarán pelealo e intentar estar aí cos mellores. A ver, a ilusión dos chavales imagino que será querer subir. Pero subir é unha cousa impecable tamén. complicado. Emoción máxima. As tres primeiras acabaron en menos Vai Tirán, de segundo e medio. ben diante. Gañaron todas as regatas menos a primeira, a do 27 de xuño. Sí, o chico sí, Gañou ganaron San Bertolameu, o resto, Ganaron todas para todas. Cabo da Cruz. Todas. Levan Liga Femenina. un ano tamén en pleno ascenso e empezaron así un pouco dubitativos e despois gañaron todas. Parece que levantou un pouco máis de venta agora. Pode ser que haya un pouquiño máis de brisa agora. Tirán que non perda vantaxe. Tirán ben aí, mandando. Ven tirando. Quedan 600 metros, ahora é complicado. Teñen que apretar aí. A 600 metros deste final da Liga Femenina desta regata do Concello da Pobra. Pode ser a primeira bandeira para Tirán este ano na Liga Femenina. Se nada cambia, bueno, oye, Perillo que está apretando agora, No, Perillo sempre ten un final de regata moi fuerte. Sí, ao final andan potentes. Sempre ven de menos a máis e acaba moi ben. Pois veremos, mira, xa están a 2 segundiños. Estaban a 4 antes, mira, Xa se pon a un. Estaban a 4 antes. O GPS aí anda a bailar Sí, un pouco. Anda oscilando entre 1 segundo e os 3. Pero sí, aí nesta imaxe xa vemos como estaba xa moito máis Aí preto. se están chegando o treito final deste ida e volta desta novena xornada da Liga Femenina. Este polo carreiro número 1 ben remando Tirán Pereira, polo 2 Amerobe, polo 3 Salgado Perillo, polo 4 Chapea Huesco. Podemos ver como O GPS aí marca moi iguales, Parece que se asustou agora. xuntos marca a distribución do campo, tiradas aquí contra a terra. Despois ábrese un espazo aí sen ninguna das trañeiras. Salgado Perillo, pegadiña aí o carreiro de Chapela Huesco, cada patroa Elisindo, rumbo Elisindo ao mellor xeito de achegarse ali, aí está A 270 metros agora, 266. a temporada perfecta, o 9 de Segue 9, diante Tirán, pero vemos como Perillo está apretando. Isto vai se decidir, creo que na champa No, final. no arreón final No, ese cando quen vemos sea que capaz de- apretan todos. Quen sea capaz de aguantar aí o tirón é o que se vai levar a bandeira, celebrado en Moaña. Teñen que aproveitar Tirán esta oportunidade que ten para Sería a primeira Para bandeira ganar. que lle quitan a Tirán e ademais sería, bueno, levarse a sétima bandeira, a sétima edición, non? Da bandeira femenina rianxeira, esta aquí de Cabo da Cruz. están aí a subir, mírense como Perillo está subindo de pada, máis ritmo. Ollo Aí que hai está. regata. Entre Tirán Pereira y Veñen aí, Menos de 100 metros xa. a condición invita. Ya pode perder a embarcación de Leiros. pero eu creo que está Tirán, Salgado Perillo, amargo todo. Eu creo que Tirán. Apertando máximo. Está apretando Tirán, Sí, eu creo que Tirán. Vai para Tirán. Tirán, Primeira regata. regata para Tirán. 11:42, primeira regata que lle quitan as do Leiros. Sí, moi ben. Salgado Perillo.
Polo tanto, primeira victoria da temporada. Mira ali a emoción que teñen, todas os brazos arriba, abrazándose, e non é para menos, non? Primeira regata que ganan este ano, primeira regata que lle consiguen quitar as de Oleiros, e Iso hai que celebrarlo. Alegría, hai que celebrarlo. Hai que celebrarlo. Seguro que o celebrarán agora, aparte nun horario, son as 12:05 da mañá, bueno, irán a comer algo por aí e celebrarlo todo xuntos. Claro. Esta celebración Navarro de Con, despois da victoria de Tirán Pereira, segundas a pasado fin de semana, pasado domingo na súa casa, onde terceiras en Castropol. José, foi rematando con esa condición de invitas de Salgado Perillo. Bueno, perderon o Perillo o rollo de invitas. De ganar todas, non? Era... Ano impecable igualmente. Sí, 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 As pero ti adestradas cando estás remando queres facer Sí, o pleno. o pleno. A verdade é que Sebas Acerbi fixo este ano Atención, tripulación. un equipazo, un temporadón, o B incluso tamén, porque na Liga B masculina tamén, ele era o adestrador, temporadón. Sí, fixo un traballo espectacular. O Pero primeiro que ano. Rianxo foron superiores ao resto, non? Pero bueno, Sebas fixo un traballo espléndido tanto no masculino como no feminino. A ver, primeiro ano, primeiro proxecto, é dicir, todo perfecto, a ver. Chegou, fixo un equipo gañador de femenino e estuvo peleando con masculino aí para poder ascender. Iso nun ano é complicado, tens que Vou ir pedir os tempos oficiais agora mesmo, mentras esperamos, levanten a bandeira. Moi ben. Primeira bandeira para Tirán. Ahora. Tercera posición para Ame Grove, a 20 segundos de Tirán. Cuarta Chapela Huesco. Aquí temos xa os tempos oficiais. Primeiro quedou Tirán, primeiro bandeira que gaña con 11:43.09. Segundo temos a Perillo con 11:46.78. Despois temos a Megrove con 12:03.63. Chapela con 12:10.72. Logo continuamos con Cabo, as locais con 12:13.32. Despois Castropol, Irana con 12:52.96. Rianxo con 12:55.09. E as últimas, as asturianas, Castropol, con 13:35.56. Sí.
Al final, as da primeira tanda foron, as da segunda tanda foron máis rápidas que as da primeira tanda todas. Como era de esperar, non? Ao final, Sí, bueno, estuvo aí, a ser as favoritas. estuvo Cabo aí cerca de... Cabo apretou, demostrou Apretou aí aí que eran locais, que xogaban de locais Sí, e quedou a 3 segundos de Chapela. efectivamente, a 3 segundos de meterse no cuarto posto. No cuarto posto, sí. Están preparados na popa deste barco. Estarán contentísimas as de As de Tirán. Tirán, Y aquí tenemos a embarcación que onde se proclamou campeoa de Liga, Salgado Perillo. Ese aplauso. Aí estemos xusto diante nos, ademais, Non puideron firmar o pleno. O final. Non puideron firmar o pleno, como vendín por aquí. A última jornada, Tirán Pereira. É o que buscaban hoxe. Temporada espectacular. Mira, temos agora xa aí os tempos oficiais, os que comentábamos antes. 11:43 Tirán, quedou a 3 segundiños de Perillo. Sí. De Tirán Pereira. Pues aí está, con ese mayor. Levantouse agora máis vento, vamos ter para a masculina. Eu penso que un campo un pouco máis complicado co que tivemos agora para a femenina. A teoría do campo é que o vento vai ir un poquinho a menos. A teoría, porque está baixando o mar e a 1 da tarde baixa mar. Teóricamente o tempo tendría que ir un poquinho a menos. Salgado Perillo campioas con 71 puntos. Que está jugando un papel fundamental. Ahí está. A Patroa recibiendo ahí aperta de Margarita Hermo. Aí teñen a camisola. a camisola amarela, o mellot amarelo, non como campeón do Tour de Francia. Sí, sí. Pois aquí estemos tamén Salgado Perillo. como campeoas desta Liga Feminina de Traiñeiras. Ese aplauso. Traballo cumplido, feito, moi bo traballo. E agora disfrutar da vitoria. A disfrutar dese ano que Indiscutibles da temporada. Sí, unha pena que non poidan competir no playoff. Quedalle a regata ali da casa tamén, ali de Teresa Herrera, que é unha regata bastante importante, moi bonita por remar e por gañar. É dicir, é unha regata que todo remeiro lle gusta gañar. Me imagino que será o objetivo que ten a curto plazo. E depois xa pensando iso, no ano que ven. Trañeira, Santavalla de Loure. Estes equipos o que teñen que intentar é continuar, manter o bloque e continuar ano tras ano para que pondes un bloque depois poder aspirar a subir a ACT con un pouco de Sí, un pouco de marxe xa, garantía, non? xa, de garantía. Pero bueno, como sigan con este ritmo, estou seguro que as de Oleiros van dar guerra, Sí. Teñen potencial para poder estar aí, para poder traballar Un e equipo que xa intentar chegar. dende a pretemporada leva demostrado Sí. que están para Fixeron un moi bo bloque, competir, non? fixeron algún fichaxe importante. Xa o ano pasado Perillo xa fixo unha boa temporada, que anduvo entre terceira, cuarta na Liga. Este ano co novo adestrador e máis algún fichaxe que fixeron Fixeron algún fichaxe con moita experiencia Claro. en ACT, non? Por exemplo, Ángela Castro, que estiveran donos tierra, ten Concha Granadas, moita experiencia. Todos os títulos, basicamente, que se poden gañar a nivel remo. Despois temos tamén a Inoa Sánchez, que estivo en Cabo en ACT os últimos anos, moi xoven, pero bueno, feita, bastante feita a pesar da idade. E logo Iris Simón, que tamén remou en donos tierra un par de anos, canteira daqui. Al final son xente que ten experiencia, ten nivel. Todo o nivel do bote subiulle e pudo ganar a Liga. Efectivamente. Iso notas. Ademais dun adestrador Claro, con garantía. moita experiencia. Sí. Bueno, de adestrador non moita, pero de remeiro sobrao. De remeiro sobrao. Remando, algo sabe o tío, algo sabe Sebas, Algo sabe. Remei con él, Sí. un sano. É que leva, mira, 20 temporadas traiñeiras, os últimos 8-9 en ACT, Carai. Eu remei con él en Meira. Un par de anos. As de Tirán que van recoller agora A bandeira. esta bandeira rianxeira aquí no Concello de Boiro, neste porto de Cabo da Cruz. Ahí está, al representante de Tirán Pereira. Sano Barco de organización, recibiendo ahí de Jorge Apertas, Alonso. que contentas, esa sonrisa é de gañadora, Sí.
se van a celebrarlo ben. Aí teñen a bandeira. No anaquiño veremos esa mítica celebración, non corremos arriba, todas xuntas. Primeira vez esta temporada e primeira vez que alguén lle arrebata esa bandeira as de Perillo. Ai, ai. Alegría das de Tirán. Non está acostumbrada. No. E fai moito ben, a bandeira é grande, faiche... É grande esta bandeira, É grande, é grande. Que ten a L que ten. A Liga Galega de Traiñeiro. Sí. Tanto domingo na súa casa cando foron segundas co Monte, pero Feiras a segundo medio da victoria. En Castrofol, así que atoparon o premio tan buscado aquí nesta regata. Se van volver a Moaña contentas, Home, non. A ver, xa levaban algunhas regatas. Estas últimas regatas facendo ben, estando aí apretando a Perillo. A ver, Perillo xa estaba gañador, a mellor relaxouse un pouco, e les aproveitaron ben o traballo. E ao final conseguiron o Sí, resultado. levaban aí un par delas, a anterior terceiras, a anterior segundas xa. Sí, sí, estuveron aí. Moi bo ano tamén das de Moaña, Moi bo. Tuveron continuidade do ano pasado. É dicir, o equipo o ano pasado xa funcionou bastante ben. Este ano non tuveron moitas baixas, reforzaronse tamén algo, e mantuveron o nivel. Caso que lle salou Perillo que Claro, viñeron potentes, viñeron potentes. Viñeron potentes as do Leiro. Entonces, costoulle máis, pero en principio elas eran un equipo que continuaba do ano pasado, e xa se esperaba que estuveran aí peleando. As masculinas. Será agora dentro de nada a quenda para a regata masculina desta Liga A. Sí, que esta regata vai ser lanzadas as dúas primeiras quendas para Con Cabo da Cruz a favorita como local ainda por riba, selando o que é un éxito enorme desta temporada. Na casa, agora competirá xa por subir á Liga ACT. Un ano despois, non? Mira, aí temos a celebración. Corremos arriba de Tirán. As caras son un poema, Home, as caras son sonrisas. Unhas sonrisas, uns sorrisos de orella a orella. Normal. Pues nada, ahora que vimos xa esa primeira victoria de Tirán na temporada, arrebatándolle esta regata a Perillo. Nada, volvemos agora nun anaquiño xa con esa primeira quenda da regata masculina deste Concello deste Concello de Boiro.
Liga masculina. Acaba de arrancar xusto agora esta primeira quenda da Liga. Sí, sale Castropol na boia 1, Narón na boia 3 e Cesantes na boia 4. Efectivamente. Ayer se afixeron unha boa regata, tanto Temos aí 6 equipos, pero que non nos fagan caso que son só 3 de momento. No, pero bueno, os outros 3 salen ahora, que salen a 1 minuto. Efectivamente. Lanzada esta tanda e salen a 1 minuto. Aí temos a aliñación de Castropol con Esteban Maseda como patrón, a babor, Unai Fernández, Iván González, Mateo Pérez Magdalena, Pedro Canoura, David Fernández e Andrés, José Fernando Abad como piqueiro e a estribor Bruno López, César Bonome, José Manuel Iglesias, Juan Antonio Martínez, Sergio Rodríguez e Iago García. Vamos entrando tripulacións da segunda quenda Cabana, cada unha Navarros. Aí temos a Benarón, con Alex García como patrón, a favor Bruno Vidal, Kirian Mandín, Xan Pico, Daniel Bechler, José Manuel García e Jaime Marcos, Santiago Fernández como piqueiro e a estribor Roy García, Sergio Enrique Rodríguez, Bruno Seijido, Luis Ibarra, Adrián León e Samuel Seijido. Temos aí a alineación de cesantes tamén, María Álvarez como patroa, Brais Otero, Raúl Novelle, Roberto López, Enrique Iglesias, Hugo Mendoza, Benjamín Vázquez a babor, propio Benjamín que é o adestrador, e a Santiago Pena como piqueiro. A estribor, nada, quitáronlo moi rápido, non nos deu tempo nin a vela. É que vai a salir a segunda Segunda tanda agora. Bueno, a segunda quenda non, están dentro desta primeira quenda non, pero sí que é certo que, mira, con case 2 minutos de diferencia saen. Sí, está tendo problemas aí Mugares para agarrar a rabiza. E agora xa están. Agora o vento apreta un pouco máis, Sí, pode ser que haya un poquinho máis de vento que polo que podemos apreciar no que son as bandeiras. Está, salieron. E aí arranca ese primeiro longo. Tiveron un problema aí caíu o remo, rompeu o remo aí a marca, a segunda de estribor da Cabana. Tuvo aí un problema no remo. Problemas para empezar agora, Claro, ten que poñer os remos reserva, está intentando poñer os remos reserva. reserva. Estamos vendo o remo dende agora. Sí, pero creo que está roto, Mira, aí temos a alineación de Cabana Ferrol, con Noa do Pico como patroa, José Miguel Maía, Alejandro Rodríguez, Nicolás Barbeito, Adrián Vares, David Barreiro e Andrés Grandal, a babor, Sergio Lodeiro como piqueiro, Mateo de Andrés, Álvaro Canosa, Alejandro Castelos, Lucas San Martín, Jorge San Martín e Manuel López a estribor. Aí temos a de Mugardos tamén, Bo Polvo por alá, Daniel Ramos como patrón, a babor Alejandro Novo, Lucas Varela, Xavier Reborido, Eliseo Reborido, Álvaro Méndez e Leo de Navas. Como piqueiro Unai Rivas e a estribor Adrián Vidal, Julio Alberto Rañales, Carlos Piñeiro, Iago Silvar, Jorge Hermida e Francisco Javier Maía. Temos aí a de Bueu, con Andrés Ríos como patrón, a babor Raúl Pablo Vaqueiro, Sergio Pérez, David Parreiro, Ismael Hijó, Daniel Moital e Rodrigo Torres. Como piqueiro Matías Bello e a estribor Carlos Palmeiro, Ignacio Ortega, Iago Pastoriza, Salvador Castro, Martín Pérez e Hugo do Paz. Sí. Non vemos aí que dende aquí xa non chegamos a apreciar nin quen toma vantaxe. A ver si o GPS nos pode dar esa referencia, non? Aí temos o que a imaxe dende o dron. Parece que un poquinho diante Bueu, que sempre sole salir fuerte, e aquí ao final é o favorito desta quenda, e parece que está marcando xa un pouco a proa de regar. Aí mírase como repetición do remo, mira, partiu o remo. Foi bastante ágil para poñer o novo remo. Sergio Rodríguez está peleando, Samuel Tejido, como Santiago Fernández como patrón. Seguimos sin ter esa referencia do GPS.
E dende aquí non se alcanza a vista, a verdade. Estamos Nada, xusto na zona dende a que saen. Mira, aí temos, Virouse Narón fora xa virou Nerón, Cesantes tamén, e Castropol. Castropol. Está mandando Narón por diante 3 segundos de Cesante. Francisco Javier García, Juan Carlos Antonio, Eric González, Aleixo González, Roberto Piedras, como Joel Santiago Sí, Pena, como vemos como sabe un pouco por diante. Castropol que apreta agora, polo que parece desta toma. Sí, sí. de referencia nos deixan na primeira. Aí temos a repetición desa primeira virada. Pasouse un pouquiño, Sí, moi aberto. moi aberto Narón. Debe ser que sopla moito vento de popa e entrou un pouquiño aberto e saliu. Castropol moita mellor virada. Pasouse un pouco máis la bola. pechadiña. Sí. Virou ben Castropol, rápido. Moi ben, de feito. Sí. Moi ben. Cesantes tamén bastante pechado, que Sí, foi esa sí. ciaboga. Esa primeira ciaboga. Foi o de Narón que igual non lle picou ben o piqueiro e pasouse un pouco. Como ben o vento de popa, ao final lévate hacia fora. Esta é a número 36, edición número 36 desta bandeira do Concello de Boiro. Xa levan uns aniños, xa levan uns aniños aí celebrando. Sí. 5 segundos. A ver, é un Comezou con un clásico. pouco de retraso. Un pouco de atraso, estaba programada para as 12, pero comezou sobre as 12:20. Están chegando as boias de fora xa, o da segunda quenda. Aí vemos a E vai Bueu. Bueu marcando regata, pero bueno, vai Cabana cerca, A ver esa primeira virada para os de Bueu. Que disputen o playoff como séptima y octava clasificada. Bastante pechadiña. moi ben Cabana, fixo unha Sí, moi boa boia. mira, os de Cabana póñense por diante agora mesmo. Vanse Aparte, arrancaron con forza, Sí, sí, sí. despois desa primeira virada. debe de ser que como lle rompeu o remo, saliron con máis ganas. Sí. E dende esta toma parece que ata Mugardos se puxo por diante de Bueu. Claro, que pasa que non temos a referencia Sí, dende ya. arriba, non? Desde esa vista de A dron. perspectiva. Aí a temos. No, creo que vai Bueu diante. Vai Mugardos detrás. Casi o damos por certo. Sí, pero Cabana está facendo un bo segundo largo, que creo que está acercando aí a Bueu. Moita xente por aquí. Pois as tres embarcacións da segunda serie que mellaron os tempos de Narón. A ver se o vento sigue así, non hai moita diferencia para que estea todo máis igualado. Ferrol, 4.57 para Cabana. Sí, porque logo lembremos que temos esa quenda cos favoritos. Os favoritos. Non, Cabo da Cruz, que levan un ano impecable gañando todas menos esa primeira regata. Tamén temos a Mecos, a Tirán, que, bueno, mellor Tirán, Tirán e Meira apetece teñen aí un pique entre eles para o segundo posto que se xogan o playoff. Imagina que a Tirán lle apetece hoxe gañar na masculina e na feminina. Pois sería Igual volven a Moña contentos, sería unha cousa extraordinaria. Efectivamente. Os en Moaña non se dormirían, non? No, vamos ter que irnos para lá. Nove minutos xa desta primeira quenda. Con 6 equipos, lembremos, Castropol, Narón, Cesantes, Ferrol, Cabana Ferrol, Mugardos e Bueu. Queda unha segunda quenda na que van sair as favoritas. Cabo da Cruz, Mecos, Tirán e San Bertolameu. Notase que ahora pega o vento de proa, que están aí remando máis largo, aguantando un ritmo máis pausado. Lembremos que esta é a última regata da Liga. Logo xa queda a semana que ven, non? Como ben dicías, Sí, o queda Teresa Herrera. Teresa Herrera E despois logo, o playoff. pois, o playoff de ascenso, no que Cabo da Cruz vai intentar pois regresar, non? Onde, non? Non,
Non, é o pello de ascenso da Liga A e a B. Non é da ACT. A ACT é despois da Concha. Este playoff é os primeiro e segundo da Liga B contra os sétimo e octavo da Liga A. Aí deses xoganse 2 puestos para estar na Liga A. Estaba eu confundido agora mesmo. Pensaba que xa viña o da ACT. ACT, o período da ACT é despois da Concha. A progresión da Cabana de Ferrol. Ben Narón, ben diante. Ese cambio que está intentando dar la vuelta a Narón. Está cumpliendo por el momento ocasión aparte. Aí vemos as de Cabana Ferrol. Aquí os de Mugardos. Ahí van a atacar o consulto. La vai virar ahora na bolla de terra. Última temporada como Narón. Van a ir a por ese terceiro longo xa, os de Narón. Segunda viada para Narón. Máis pechadiña esta, Sí, porque Capileira. agora o vento tira encima. Fixeron moi ben, que pasouse un pouquiño para que o vento lle bote encima e non tocar moito na bolla de Aí tamén encima da están bolla. mirando. Antes ciñiuna moito e agora frenouse aí, está enganchado na bolla. La primera referencia Cesantes que estaba a 7 segundos. De Narón y ahora Ahora vai Castrofol. Aquí está Ría de Leo. A temporada pasada. Pasouse un pouco Castrofol, pero non, ben, porque non para nada na idea. Décimos. Y ahí sale la virada Castrofol, esperando por tercero y penúltimo longo. Castropol sai un pouco máis... Non podemos hablar. Sai un poquinho aberto. Igual está buscando tamén o vento ahora. Ahora comeza ese momento, non? Despois de virar, de darlle forza, Ahora corremos e empezar a coller velocidade. Claro, arrancas da bolla de terra, vento a favor. Pero a 26 segundos xa van. Sí. Aquí hai un pouco de diferencia dos primeiros aos últimos. 10:59, tempo de Narón, o mellor acabamento nesta segunda ciaboga, 11 10 por Cesantes. Aí vemos a Bueu. Aí ven Bueu, pola bolla 4. Terceira, 11:25. Ven con ritmo, Bueu, Y hoy acabana de Ferrol. Como neste longo. Recuperou os 3 segundos que tiña de vantaxe. Respecto a Cuidado coa Cabana. Cuidado hoxe, con Cabana, digo eu. Nada, vai virar antes Eu creo ca que Bueu. lle ven diante Cabana. Sí, ven diante. Porque apretou neste último arreón antes de virar, Vamos ver esa primeira Vai evidente. esa segunda ciaboga. Moi pechadiño. Ben virados as dúas, Moi ben. as dúas embarcacións. Pero virou mellor Cabana, Sí. Saliu máis- Arranca, mira, aí vai. Saliu máis rápido. Arranca con forza, moi rápido, La primera que los 3 equipos Teñen xusto en riba o dron. Estáse mirando que a bolla unha non parece mala. E aí vemos a repetición desa virada. Moi boa virada, Sí. Por parte Da Cabana. da Cabana. Foi rápida, saliu. Non parou nada a traíña. Está por pouco casi. Unha entrando e outra saindo. Sí, bueno, eso hai que ter cuidado. Digo Cando eu. sales o piqueiro aí ten que aguantar para que non lle entre no campo do que entra. Acabana de Ferrol. Moitos kilómetros en riba, non? Onte viaxaron ata lá, hasta Asturias, na bandeira princesa de Asturias. E a final hoxe xa ata aquí. tamén está na final da temporada o Xa corpo pesa, xa nota o cansancio Desgaste, sí. e o desgaste. E ayer foi unha regata tamén dura ali en Castropol, máis o viaxe, verdad? Sí, esta fin de semana é unha fin de semana na que Hai moitos- moita xente comezaba as vacacións, eles pouco lle queda. Pouco lle queda. Pouco lle queda. E moitos, suerte que moitos a mellor quedaron a dormir en sitios cercanos aquí, porque se non o viaxe ayer moitos chegarían ás 11 ou ás 12 da noite e hoxe ás 10 da mañana había que estar Porque aquí. aparte é unha regata que bueno, celebrarse bastante pronto, non? Sí, Ás 12 da mañá, Sí, comezou ás 12:20, pero- sí que é certo, pero bueno, aquí teñen que estar con moita marxa. claro, aquí a mellor ás 10 da mañá ou 9:30 tiñas que estar aquí. Se estás un pouco de lonxe tes que madrugar un pouco. E ayer chegaches tarde, ao final o Si descanso... algunha cariña de sono debía haber. Sí, claro, o descanso non é o ideal. Por encima están Mateo de Andrés, Álvaro Canosa, Jorge San Martín,
Ismael Vieira, Lucas San Martín y Manuel López. Como proveedor Sergio Lodeiro, como patrón Miguel Bouza. De momento estarían asignando su mayor resultado de esa temporada a Cabana Ferrol. Cabana creo que está acabando muy bien a Liga. Está facendo unha Estaría grande asinando que é temporada. o mellor resultado da temporada, non? Sí, pero xa leva unhas regatas que facendo ben, é dicir, estando aí adiante, intentando meterse sempre nos postos de arriba. Está remando moi ben. Notase con confianza. Y Francisco Javier María, como proveedor Unai Rivas, como patrón Daniel Ramos. Cabana que polo que parece vai diante de Bueu, non? Aquí en Bolla de Terra sí vino diante, pero ahora non temos referencia do GPS. Aí temos as de Bueu, non? Polo que parecía antes. Raúl Vaqueiro, por estribor Miguel Oliveira, Ignacio Ortega, Yago Pastoriza, Salvador Castro, Martín Pérez y Hugo Lopazo, como proveedor Matías Bello, como patrón Andrés Ríos. Xa vai virar Narón na Bolla de Fora. Y en breve estarán los teros Pasa que desde aquí non nos alcanza a vista. Temos que ver polas pantallas. Volveuse a pasar un Sí, pouquiño. bastante aberto, O vento aí parece que non lles axuda a virar nesa zona, non? Porque aparte estamos vendo como... Bueno, é certo que hai que nos fai pechadiño, por exemplo, como estamos E vendo... agora Cesantes virou ben. Como vemos agora Cesantes, que acaba de virar moi ben. Pero nesta boia de saída, sí que aquí están virando todo bastante pechado, non? Porque o vento tira cara a aquel lado, entón axúdalle... Mételle o vento de pro antes de eso, virar, botas encima da bolla e podes facer a virada un pouco E máis axuda, cerrada. non? A facer a pechadiña. É o contrario que na bolla de fora, que ao final Que te entras, bota. bótate e vaste apartando da bolla. Tens que entrar un poquinho máis aberto e picar antes o piqueiro para aguantarche aí a proa na bolla que non te leve tanto vento. Castropola aí, que bueno, víamos a súa virada. Sí, xa vai un poquinho descolgada. Sí, a 31 segundos. 31 segundos, va, Pues antes está aí. Quedan atrás os de Asturias. Estuvo aí a 5 ou 6, agora parece que virou a 3. Está aí pertiño de Narón. Hai regata. Sí. Isto son E vaya ser regata porque ainda nos queda despois esa quenda, non? Coas favoritas, cos favoritos, con Cabo de Cruz disputando, non? Esta regata como local e celebrando que venga a ser o título de Liga diante da súa xente. Está cheo, este porto de Cabo da Cruz está cheo para ver aos seus remeiros celebrar o campeonato. E vai Cabana xa está virando Cabana, tamén moi ben, está facendo moi boa patroa, non? Moi boas viradas, Sí, pode estar orgullosa da súa xa vai, mira, marca o mellor tempo, mételle 22 segundos a Narón. Está aí Mugardos con problemas para salir. A virada de Mugardos. Xa están todos no último longo, aí, o longo de sufrir en contra. Último longo. Pero danlle con forza, xa notan que dicen, último empurrón do que é a temporada, non? Desta liga regular. Sí, a dalo todo. Imos a dalo todo. A dalo todo. Que xa queda nada, xa quedou máis. Cabana hoxe aí, mírase diante de Bueu, e ven remando a placer. Sí, ven remando, notase que vai dándolle con duro. Confianza. Con tranquilidade, remando ben, largo. Aí vemos a Bueu.
Luego que tamén fixo unha temporada moi boa. Quintos, non? Quintos, pero últimamente estuvo aí, leva 3 fins de semana que estuvo aí metido na tanda boa, nos tempos da tanda boa, Sí, sí. Ayer, por exemplo, foi moito tempo cos tempos de terceiro, Onte cuarto. terceiros, a última, a anterior regata, Terceiro tamén, creo. no, onte cuartos, na anterior regata terceiros. E logo as anteriores xa, Sí, pero dice que leva 2 ou 3 fines de semana facendo moi boas regatas nesta quenda, cos tempos comparados coa quenda superior. E así o esforzo. logo sí que é certo que estiveron aí bastantes regatas quedando de quinto, non? Por Sí. iso están agora mesmo nesa posición a clasificación xeral. Na primeira regata quedaron no sexto posto, na seguinte xa quintos, na seguinte volveron a quedar no sexto e logo encadenaron 5 regatas quedando xa no quinto posto. Logo estas últimas sí que é certo que Nos últimos Deron 2 lle aí semanas, para 3, arriba. parece que lle deu un pelín de plus para arriba. sí, un empurrón. Un empurrón, sí. Estuvo aí peleando con tempo da outra quenda. Esta serie inicial. Dúas quendas lanzadas que tengan estes momentos en marcha. Narón oitava clasificada na Será la Liga, como dicimos, estará o 29 e o 30 deste mes en Rianxo no playoff que vai disputar coa Cabana de Ferrol e despois coas dúas mellores na clasificación da Liga B, dicir, coa gañadora, coa campeoa Rianxo. Aí vemos como está remando Narón. Narón. Está entrando xa, pois mírase superior nesta quenda. Por certo, que vistas temos dende aquí. Unha ría que Boiro que é espectacular. Espectacular, E o día está perfecto para remar. espectacular. Aí xa nos están poñendo aí en realización a imaxe. Este é a imaxe que temos nós agora mesmo. Moi ben. 22:07. Esta é a imaxe que temos nós dende aquí, para que poidan disfrutar dende a casa, non? Para que poidan gozar do que estamos vendo nós por nosos propios ollos. Nunca se goza tanto como dende aquí en persoa, non? Pero Aí entra Cesantes. 60 segundos, 16 segundos despois de Narón. Castropol vai atrás. Pues está lle costando. Ian a 36 segundos antes, agora parece que incluso a máis. Eu creo que sí. Outro conxunto que tamén se despide. Está lle costando acabar. Aquí en Cabo da Cruz da Liga. Pero bueno, o que dicíamos, mérito. Semana temporada, ainda le quedará. Porque este fin de semana está como o resto. Este fin de semana está como o resto. Sí. Ahí está, ese Onde fuerte tocou aplauso. ir alá, hoxe toca vir aquí. Muchísimo orgullo. Hasta el final. Aí vai Castropol. Aí está O conxunto entrando. asturiano. 23:08. A un minuto. 1 minuto 7 segundos. Y vamos a ver cómo se Moito resuelve tempo, esta segunda serie. Con a Cabana de Ferrol, que comezó con Moito 5 tempo. segundos de A marxe. ver agora Cabana e Bueu. Y pode asinar a Cabana o seu mellor resultado. A ver se foi capaz de... No, en Cabana ben. Parece que iso, Cabana vai conseguir o que é o mellor resultado da temporada. Neste reón final vemos como acaba de adiantar a Bueu. O segundo longo en primeira posición. Entra en liga. Moi ben. Aí temos a Cabana, que se posiciona como primeiro polo momento nesta clasificación da regata do Concello de Boiro. Vai facer un quinto puesto, Cabana. En principio. No. E de aí a soñar. E de aí a soñar. Como mínimo xa están quinto. Como mínimo están quintos, efectivamente. Van a ter que bater. Non é que van a quedar quintos, van a ter que bater a eles. De momento están primeiros. Ahora son os que marcan a Que marcan o a ritmo, pauta. efectivamente. Os outros, si queren, teñen que apretar para ganar. Non, fixen unha moi boa regata. Acabou, xa vemos esta primeira quenda desta bandeira do Concello de Boiro. Vou a ver se recolle agora os tempos oficiais.
Volvemos nada, nun chisquiño, cos tempos e xa agardando para esa segunda quenda. Xa vemos os tempos oficiais desta primeira quenda con Cabana, coa mellor regata da temporada para os de Ferrol. Un tempo de 21:36:69. Despois temos a Bueu con 21:44:32. Logo a Mugardos de terceiro con 22:02:67. Logo a Narón con 22:15:52. Cesantes con 22:32:36 e Castropol no último lugar, polo momento, con 23:17:59. Sí, al final non hubo moitas sorpresas. Solo Cabana. Preparada xa esta segunda quenda cos favoritos para gañar esta regata. Vai arrancar en nada. Sí, vai Cabo na 1, Mecos na 2, Tirán na 3 e Meira na 4. Efectivamente. San Bartolomé, una paradilla proa, despacio. Están aí listos para salir. Stop, quieta. Listo. Aí acaban de arrancar. Lembramos, Cabo na boia número 1, Mecos na 2, Tirán na 3 e Samerto Lameu na 4. A Cabo xa se impón dende o principio, É a intención todo se de meter a proa. Quere demostrar superioridade, pero aparte demostrar que está na casa. Que coñece esta ría como dicimos, como a palma da súa mão. Adestran aquí todos os días. Efectivamente. Coñecen hasta o último escondite. Aí temos as alineacións, Cabo da Cruz con Manuel Vicente Gago como patrón, a babor Juan González, Iago Davila, Gabriel Arcos, José Manuel Piñeiro, Iván Silva e Luis Martínez. Como piqueiro, Isaac Dosil, estribor, Joaquín Martínez, Borja García, Manuel Abeijón, Mario Orión, Ismael Romero e Manuel Mariño. Aí están os favoritos, adestrados por Iago Davila, ¿no? Aí temos a alineación de Mecos con Iago Otero como patrón, a favor Martín Vidal, Martín Prol, Xian González, César Agra, José Antonio Gondar, Isaac Jafet. Temos aí como piqueiro Alejandro López, Cia Estribor, Unai Gilisasti, Anxo Mascato.
Roy Meis, Heitor Santalla, Alberto Filgueira e Pablo Prol. Non Proel. E temos a alineación de Tirán tamén, como patrón Isidro Freire, a babor Pablo Prol, Adrián Meira, Joel González, Adrián Rocha, Alexander Lestón e Alberto Lago. Como Piqueiro, Borja Díaz, Cía Estribor, Celso González, José Manuel Boubeta, Martín Novais, Rubén García, José Manuel Freire e Tomás Piñeiro. Antonio Montenegro, Óseco, Isaac Ochoa, José Antonio Álvarez, César Agra, Sian González, Martín Prol. E aí temos a do último equipo, non? San Bertolameu, con Lucas Freire como patrón, a babor Daniel Folgada, Rubén González, Joel Santomé, José Luis Patiño, Alejandro Patiño e Diego Núñez, José Luis Patiño, que é o propio adestrador. Aí temos como Piqueiro a Francisco Costa e a estribor Hugo Paz, José Ramón Durán, Mauro Santiago, Marcos Franco, Raúl Hernández, Daniel Gondar. Con David Costa como adestrador. Van aí os 4. Alberto Lago, Parece que moi iguales. Alexander Lestón, Adrián Rocha, Poquinho por diante, non Cabo da Cruz. y Pablo Prol. Por estribor, Celso Os pesos González, volve a José fallar. Manuel Boubeta, E non temos Martín referencias Novais, Rubén García, oficiais. José Manuel Non temos Freire, referencias do Tomás GPS, pero Piñeiro, bueno, lo que era esa tirada de cámara. Parecía ¿no? que iba un pouquiño adiante. A mí parece que levan un pouco trazadas distintas. Aí temos as locais, non? Que xa poñen aí en grande Concello de Boiro. Sí, Nesta bandeira do propio Concello de Boiro aquí de Cabo da Cruz. sí, parece que van Van pelín diante xa acaba. Si deben ir a 4 ou 5 segundinhos, tranquilamente. Notas aí distintas trazadas que van as tres traíñas das vallas de fora un pouco máis xuntas e Cabo aquí un pouquiño máis Moi rectas, máis separado dele. moi rectas as 4 embarcacións. Mauro Santiago, Marcos Franco, Raúl Hernández y Daniel Gondar. Como Proel, Francisco Costa. Como patrón, Lucas Freire. Cabo se quere demostrar que é o campeón con solvencia, é dicir, querrá ganar a tanda Sí, con para demostrar aquí na casa que son aquí mando eu, non? son os superiores. Xa le van demostrando toda a temporada, excelente temporada. Xa solo esa primeira regata que sí. quedaron no segundo posto, pero o resto é que gañaron todas. Pero os aquí na casa queren. Sempre che gusta gañar na Sí, casa, efectivamente. parece que che dá máis forza. Primeira mirada. Si Tirán non vai, bueno, non vai, que parece, ainda estamos no primeiro longo. Non sabemos como isto é a perspectiva que temos nós. Ainda estamos no primeiro Pero longo, aquí, pero digo, Tirán mentre a non miren, priori mentre non non vai miren. gañar o doblete, non? Vai facer doblete. Gaña unha femenina, un logro histórico, bueno, histórico enorme nesta temporada, non? Quitándolle esa primeira bandeira a Perillo. Aí está, Aí Cabo, vemos a virada espectacular. moi rápida. Necos pasouse un pouquiño da Un bolla equipo tamén. Cabo que eu penso que ten nivel este ano para estar aí, non? Cuarta posición para Necos. Hai que miralo. Hai que velo ali, non? Hai que miralo. A CT é complicado. É outro nivel, sí. Todos teñen E moitas nivel. viaxes semanais, moitos kilómetros en riba. Xa se está mirando que os equipos gallegos cando suben Sí, a ver, porque suelen ter problemas. queiras que non ali no País Vasco, bueno, hai outra tradición, non? É certo que aquí xa hai tradición. Sí, a ver, Cabo é un equipo tradicionalmente a CT estuvo moitos anos Acaba de baixar, e querrá volver, pero teñen que facer un equipo que teña garantías de subir e non ter que estar a sufrir. A ver, porque sí que é certo que lo que é a CT, o galego están os postos, non? Sí, A Coruña, bueno, pero acaba de baixar o ano pasado. sí, pero xa hubo máis anos e os equipos gallegos suelen subir e ao final están sempre sufrindo para manterse. Pero como experiencia queda no corpo. Queda aí. Como eso, Romero que queren, casi todos intentan estar en ese nivel para mirarse aí cos mellores. Efectivamente, e para competir e para decir, bueno, estou no que é a élite. A élite do que son as traiñeiras.
temos referencia temporal polo A momento. perspectiva que ten parece que quedou un pouquinho atrás. Que tamén ten un mérito Mecos aí estar aí na tanda boa toda a temporada. Está facendo un bo traballo. Si, moi bo ano, Montenegro fixo un equipo moi bo. Están Un aí equipo que peleando, compite. un equipo que está ahora peleando na tanda boa. É dicir, fixo regatas moi boas. Parece que ahora ao final Son 10 equipos, tampouco falamos de calquera cousa. claro, deu un salto de calidad do ano pasado a este ano. Xa desde pretemporada estuvo aí metendo sempre a proa aí e demostrando que tiña nivel. Acabou superior, O que esperábamos, parece. Está aí a cousa interesante tamén entre Tirán e Meira, a ver quen queda segundo na Liga. Que cantos puntos están un Lugo? Eu creo que están empatados. Vamos a comprobalo agora mesmo. Parece Xa lle quita que 5 segundiños, 6, polo menos. non ten diferencia ningún. Xa digo así a simple vista, non? Sí, sí, parece que lle vai ben un par de traíñas diante. Estou intentando buscar eses puntos. Pasa que pouca cobertura. Mira, temos agora, xa vemos como San Bertolomeu e Tirán empatados a puntos. Empatados a punto de decir que San Bertolomeu que gañou esa primeira regata, a única que perdeu Cabo da Cruz. é dicir, quen quede diante hoxe o que se leva a segundo É certo que posto. ven en mellor dinámica Tirán, ven en mellor dinámica, Sí. pero na última regata, a de onta lá en Asturias, pois San Bertolomeu quedou segundo. Está así aí sacándose o puesto, é dicir, quen hoxe quede diante é o que se leva o segundo puesto. E E parece que agora... e o dereito a ir ao playoff. Cabo aí, Se lo retira a partir de las 6 de la tarde, muy seguido. Hola, tuve dudas, pues seguimos en directo, se quieren mandar enlace a alguien ahora da canle de YouTube, da Liga Galega de Traiñeiras. Sí, 84-84. Vamos ter aí a pelexa, non? Polo... É o que se xogan hoxe, o segundo puesto. Si, o resto está bastante O resto decidido. está bastante definido xa os postos de playoff e o gañador. Aí están chegando xa cara a nosa posición, xa os podemos ver cos ollos e xa non Sí, so, xa non só pola pantalla, non? Aí están. Van chegar esa segunda ciaboga e comezar o terceiro longo en nada. 10 minutiños levamos xa nesta regata, nesta terceira quenda. Aí vai Cabo da Cruz. Recortaronlle tempo, parece, A ver a virada. Está apretando aí. A ver a virada. A San Bertolomeu Bersi, na volta polo segundo posto. Cuidado con Mecos ao salir. Mirado de Cabo. Mirado de Tirán Pereira. Aí vai San Bertolomeu Bersi agora en terceira posición. Mellor virada a de Tirán, parece, non? E a cuarta Parece que bola Tirán Mecos. vai levarlle o segundo puesto Por a Meira. diferenzas, que Porque marcou se está este mirando, segundo longo. levalle xa O longo de volta. casi 10 segundos. E quedan dos longos. Vai ser complicado para Meira recurtar ese O tempo. broche de ouro, seu título. Efectivamente. Bueno, aí o pique entre Meira e Tirán, que sempre é un pique sano aí, parece que yo vai levar Tirán este ano. Si, para Moaña volven contentas Sí. e contentos. 17. Non gañará a regata, pero Pero o segundo puesto, é levar o segundo puesto da Liga con o poder ir ao playoff, iso moralmente Segundos. é unha victoria. Despois de 31 de San Bertolomeu Bersi, por lo tanto, Tirán Pereira neste longo que lle meteu 8 segundos
a San Bartolomeu en ese duelo por la segunda plaza. Mecos cuarta. Parte de derbi, ¿no? 38. Derbi. El segundo Claro, más claro. rápida. Está ahí todo en show. A Cabana de Ferrol, que tiene mayor tiempo a Cabana. Pues Mecos está por diante, así que Ambas estas embarcaciones de cuatro Moaña, embarcaciones ambas están embarcaciones siendo empatadas, más estaba todo por rápidas decidir. la jornada. Hay que ver el tiempo de Cabana con respecto a Mecos. No sé si seguirá unos tiempos diante. Cabana Fixera 21-36. 21-36-69. Convento favorable. Buscando a Terceira. En definitiva se aboga con Cabo La Cruz en primera posición. 6 segundos de ventaja respecto a Tirán Pereira. Terceira a 8 segundos de Tirán Pereira. San Bartolomeu Bersí. Y después está Mecos. Esa loita por ser cuarta. En 3 segundos de marcha respecto 3 segundos ya eleva a Cabana Ferrol. Mecos a Cabana. 3 segundos. 3 segundos solo. Es decir, que está ahí peleando lugar, Sí, Cabana. como lle nada máis a terceira Ciaboga, Pode se meter aí Cabana e ter un cuarto puesto. mellor resultado da temporada para Cabana, Acaba a temporada da mellor maneira posible. de 10. Tirán vai Cabo vai a un ritmo espectacular, remando ben. Como era de esperar tamén. Mira ese vencedor, é dicir, ahora todo é gañar. Van levantar os remos, non? Como ou parece ser que van levantar os remos como gañadores desta regata e levar o mellota amarelo. Campeón de liga. Efectivamente. Llegó a mañana de Remo, llegó a mañana de Liga de Cañeiras. Aquí en Cabo, la clausura de la temporada, donde se finalizó aquí. A Liga B, hizo el título de Rianxo. No sé, la primera que remató fue a Liga Femenina con ese triunfo de Tirán Pereira. Por diante de la campeona de la temporada de Salgado Perillo. Y ahora estamos en pleno terceiro longo. La agenda de honra con Cabo La Cruz por el momento siendo más rápida. Tenía 6 segundos de ventaja. No Ecuador de regata. Cabo La Cruz que tiene nacional 15 puntos. 15 puntos de Marce. Ahí está Tameira aí sufrindo aí un pouco para manter aí ese terceiro puesto. En Castropol. Un equipo de Boiro, Cabo La Cruz. Qué vistas, que nunca me cansaré de Qué ver. vistas, ten un campo espectacular. Sí, sí, chulísimo. Imbatibles. Ya vemos como Cabo vai sin Ahora poñer. parece que Cabo meteu un pouco máis de diferencia. Sí, sí. Vai sin poñer, Sí, sí. E tamén Tirán está metendo un poquinho máis a meira. Agora van facer o que é a última virada xa da temporada, non? Desta liga regular. Vamos a la última maniobra en Ciaboga. Aí está, boa virada. Do conxunto de Boiro. Moi bo. La máxima de no errar. Mira tamén Tirán Pereira. Aí Tirán tamén bastante a sete pechadiña. segundos. Está ben. Con Tirán polo 3. San Bartolomeu polo 4. Vai gañar o derbi, Tirán a meira. Sí, parece que a bolla 4 aí está custando remar nela, que está asimilando que todas as treñas que foron por aí lle está costando. Mirada agora de San Bartolomeu Bersí. Bastante aberta, moi aberta de feito. Outra vez Mecos pasouse Moi moitísimo a aberta de bolla. Mecos, Así que as 4 cañeiras xa. E agora afrontan xa o último longo. No último parcial. Arrancaron con forza, iso sí, despois da virada, pero a virada Pasouse, ao final pasas un pouco, frenache menos, pero faz moito máis métodos. sí, sí. El tiempo de Cabo La Cruz, 15-28. 15-28 para Cabo.
Teniendo 8 segundos de vantaxe, refira Tirán Pereira, é dicir, ampliou en 2 segundos a súa vantaxe. Terceira, San Bertolomeu Bersí, 15.55 a 19 segundos de Tirán Pereira. E cuarta Mecos, 15.59 a 4 de San Bertolomeu. Un segundo mellor que Cabana. Aí víamos a repetición, non, desa virada. Témola aí vemos como se pasou Mecos. Sí, pero ese fallo que tuvo aí na boia pude perder un par de segundos e a Cabana xa está a un segundo de Mecos. Por un segundo. É dicir, que pode, a ver se non se apreta Pode entrar Mecos, entre os 4 primeiros, os non? 4 primeiros. Ahora estará o pinganillo aí a Mecos dicindolle que está Cabana a un segundo e hai que apretar. Apreta. Ah, pero Como xa xa moi marcada. a nada de rematar esta regata, non vemos cantos metros quedan. Pero está moi marcada Pero xa as estamos- posicións. está Xa. así, efectivamente. Primeiro ben Cabo, segundo ben Tirán, Meira terceiro. Sí, é Mecos cuarto. Vai quedar a dúbida aí, se entra Cabana entre os 4 primeiros ou non. Xa queda medio largo, ahora xa é todo sube. Extraño que non nos dean os metros que quedan. Non funcionaron o GPS, ten Claro. algún problema, non marcan os metros que faltan. Pouco a pouco que se van achegando. Sí, pero estará iso. Levan 18 minutos, están facendo creo que 20, farán medio largo faltará. A última meta da temporada. Ao final da temporada regular. E con Cabo da Cruz iniciando este logo. As últimas paradas da tempada, da Liga. Do que é esta liga regular. Agora nada, quedará a disputar iso o Teresa Herrera a semana que ven. E o playoff. E depois quen vai a Concha, e o playoff de ascenso a CT, pero la Liga Gallega acaban. E así hoxe vai ser o fin desa temporada regular. Vemos que regular sí que foi Cabo. E ademais hoxe imponse aquí na casa, diante da súa xente, demostrando que quere volver a ACT un ano despois. Un final perfecto. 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 Non o Na describiría túa casa, ganas Liga, ganas Bandeira, é dicir, perfecto. Meteste nesa loita, meteste nesa loita para ascender ao lugar onde todos queren chegar. Esa ACT. Precisamente o conxunto local. Como que ven marcando os mellores parciais. Ao longo da regata, vamos a ver como se resolve. Cabo da Cruz polo carreiro número 1, Mecos polo 2, Tirán Pereira polo 3. San Bertolomeu Bersí polo 4. Unhas imaxes espectaculares. Ese escoita do público, eses ánimos. Que o final da regata, o final da Ai, final da regata, final Cabo da Cruz. desta bandeira do Concello de Boiro. Últimas Arreón paradas, final. Últimas paradas, subindo aí a 40 paradas aí, dándolle todo. Aquí están os líderes. Aí. Vai entrar Cabo da Cruz cun tempo de 20:52. 52-53. Dicha aí como se levantaba, decía aí. Celebra, non é? Aquí estamos, no. Aquí estamos, no. Tirán que consigue ese segundo posto tanto nesta regata como na Liga. Moi boa regata de Tirán tamén. Moi boa. Moi boa regata de Tirán. 13 segundiños, Parece que lle costou un pouco máis hoxe a Meira, un pouquinho máis, igual. Se aí ben Meira, San Bertolomeu Bersí. que casi tiña máis pelexa polo cuarto posto que polo segundo. Igual o esfuerzo de ayer igual non notaron hoxe. Entra San Bertolomeu.
Aí A entra, ver aí 21-32. o tempo de Mecos para mirar con Cabana. Cuartos, pechando a Liga, Meco. Aí acaba Mecos. 46. Que tempo que fixo. Final da temporada. Joder, que... Vamos a agarrar os tempos oficiais. Quedou diante Mecos igualmente. No, diante Cabana. Cabana diante. Cabana diante, polo que parece aquí. Se os meus cálculos non erran, Hai que esperar os tempos Se os oficiais. meus cálculos non erran. Pois mira, se entra Cabana de cuarta, o mellor puesto da temporada. Pois mira, voume ir a polos tempos oficiais. Vai reflexionando. E a volta, tempos oficiais e valoración xeral desta regata. Moi ben. Non sei se entrará diante. Mira como celebra. Aí están celebrando, xa temos os tempos oficiais. Cabo da Cruz primeiro con tempo de 20.53, moi bo tempo, 20.53. Moi bo tempo. 64, Tirán segundo con 21.07.68, Samer Tolameos de Meira con terceiros con 21.32.46, logo xa tiramos pra Cabana que se mete nese cuarto posto con 21.36.69, Mecos que perdeu aí un pouquiño de tempo, cae a ese quinto posto con 21.40.76, logo temos xa a Mugardos 22.02.67, Bueu, No, perdón, Bueu 21.44.32, Mugardos con 22.02.67 e logo xa Cesante Rarón e Castropol. Sí. Pois moi ben. A ver, valoración xeral da regata. A ver, o que se esperaba. Al final non hubo moitas sorpresas. O único aí a sorpresa foi entre Tirán e Meira, que lle ganou ben Tirán a Meira, e Cabo o que viña facendo durante toda a temporada. Durante toda a temporada, menos Marcando. esa primeira. Sí, a primeira que foi ali en Narón, que Meira sorprendeu e ganoulle ben a bandeira, máis ganoulle ben, pero despois foron todas as vitorias de Cabo a máis ben. Unha primeira regata, tío, que era o 27 de xuño, se non me equivoco. Sí. Hai nada. Que rápido pasa unha temporada. Foi, sí, a temporada pasa voando. Sí, sí. Adestras, Pasa remando. sí, pero adestras 8 meses e compites en un mes e medio. Un mes e Al medio, final, efectivamente. pasa o tempo moi rápido. Aí vemos a Cabo que está chegando xa xunto a esa embarcación na que vai recibir o que a camisola amarela e nada, a bandeira. A bandeira. Coller a bandeira para celebrar que acaban de conseguir esta bandeira na casa e que nada, e que son os campións desta liga regular na liga galega. Agora nada, só vai quedar ese playoff. Agora hai que dar o remate final da tempada, é dicir, intentar ganar Teres Herrera, que ganar e depois pensar xa no playoff. Efectivamente. Igual que Tirán. Intentar empezar a viaxar a País Vasco, non? E Tirán o mesmo. Tirán que fixose moi boa regata, intentar estar aí peleando tamén por subir. E cantos máis gallegos haya na CT, moito mellor. Oxalá non baixara ningún.
da CT. Ojalá. No vaya, pero Complicado. Mírase este complicado. ano está Que pintando bueno, un pouco mal para Chapela, non? Que Chapela ayer fixo moi boa regata. Sí, onte. Recultoulle 4 puntos a San Pedro que non se despiste, ou San Juan, digo, que non se despiste porque está a 9 puntos e quedan 5 regatas. Ainda pode E poñen haber a alguna camisola sorpresa. amarela Sí. de líderes absolutos desta temporada. Este está máis acostumbrado, xa non teñen problema. Para levantar a bandeira, non? Falla entrega da bandeira. Ai, mira, esta non lle pesa. Para Cabo da Cruz. Mira que contentos andan, acaban de ganar na casa. Con lo cual no puede haber mellor final de temporada. Hai que celebrarlo tamén. Levas todo o ano traballando do rollo e ahora ganas, hai que celebrarlo. Hai que saber disfrutar das victorias. Que ao final Un Cabo ademais que, bueno, ven demostrando xa, bueno, o equipo B tamén na Liga B e tal, pero ven demostrando que ten a mellor base de que é Galicia e os mellores xuvenís de España. É o club referente aquí en Galicia. Ahora Cabo ahora mismo é o club referente aquí en Galicia. Tradicionales. É que en xuvenís de longo son a mellor base de España. Teñen moi boa canteira, pois tamén teñen infraestructura, teñen un apoio económico, teñen xente, Teñen o necesario para estar aí. Que arriba. merecen, a máis traballan ben, eles son ganáronse e teñen un nivel moi alto. Aquí en Galicia é o club referente ahora. Aí siguen dando a bandeira, non? Como lle gusta, diante da súa xente celebrar esta liga. Mira, vemos aí os tempos xa en pantalla na clasificación desta edición número 36 da bandeira do Concello de Boiro. Cabo da Cruz primeiro cun tempo de 20:53. Moi bo tempo, foi o único que baixou de 20. Aí vemos, mira, na clasificación da liga 16 puntos por riba. Sí. 16 puntos por riba, Podía ser permitir o luxo de non ir a unha. Xa vemos aí, gañou o derbi e posicionándose como segundo, non? Un punto por diante. 3 puntos, un puntiño por riba solo de Meira. Meco sí que quedou xa máis atrás con 74 puntiños. Sí, e o playoff de ascenso creo que vai Narón e Cabana. Son os dous que van desta liga a pelexar con Perillo e Rianxo por as dúas plazas da liga. Así finalizou a Liga A despois de 11 jornadas. Aí ven Rianxo, eu creo que ben potente. Hai que mirarse aí. Claro, había que ver hai que mirarse. Son dúas regatas. Pero Rianxo é certo que o este ano seguimos seguindo bastante que a Liga B e oye, Rianxo. Vemos arriba, celebración, vémola aí. 10 vitorias na Liga, 10 de 11. 10 de 11, efectivamente, solo perderon a primeira. Aí non. E acaban impoñéndose na casa. Ao final, perfecto, como ben comentabas antes. Bueno, pues grande a celebración de Cabo para poner a punto final a esta doble jornada, clausura da temporada. Aí temos a clausura da temporada, punto e final a estas dúas regatas que se viviron hoxe aquí no Concello de Boiro. Un Cabo da Cruz impoñéndose como era de esperar, gañando a temporada, gañando a liga. E nada, Felipe, moitísimas gracias polos teus comentarios, sempre son ben agradecidos aquí na Televisión de Galicia. Igualmente, encantado de estar aquí. Gustazo compartir espazo contigo. E nada, vendo unha regata ademais tan bonita foi esta, tanto na femenina como na masculina. Un Cabo da Cruz impoñéndose como era de esperar. E nada, moitas grazas a todos por estar aí ao outro lado das pantallas, escoitarnos como sempre e ver un deporte tan bonito como son as trañeiras. Ata outra, adeus. Hasta logo.